Alarma en Irán, donde el alcohol está prohibido por el aumento de conductores borrachos. Se está prohibido, como lle vou ir trompa, señor agente. Outro acusado menos elocuente declarou: Tiri, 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 como está prohibido non os podemos multar. Estamos a perder cartos como a area, comentou a Garda Civil iraní. La prensa británica silencia la relación de un ministro con prostitutas. Que a cara de putero que ten non é ningunha noticia, comentaron dende The Mirror. Mentras o pague cos seus cartos a nós danos igual, dixeron fontes do Daily Mail. Se soupera que sendo ministro non se pode ir de putas, non xuraba o cargo, declarou o ministro á salida do Relás. Tráfico de Lugo detiene a unha persona que se presentaba al examen en lugar de outra. O home, un caucásico de 28 anos natural de Carballo, declarou: Non sei como souperon que eu non era Josef Mulumbu, se fora de Negreira fijo que colaba. Levo 4 anos facendo examen por outra xente e nunca pasou nada, e para unha vez que me intento facer pasar por un negro, detéñenme. Haiche moito racismo. La Junta Andaluza reconoce tener a 1800 empleados públicos sin hacer nada. Os outros polo menos len o periódico e toman café, declarou o presidente da Xunta Andaluza. A verdade é que andaluces e funcionarios non sei quen esperaba que fixeran nada. Hacienda multa a Aznar por utilizar una sociedad para ahorrarse la mitad de sus impuestos en 2011 e 2012. Se ao final o único parvo que paga os seus impuestos vou ser eu. Se que me lle puxo unha multa aí Montoro. Que cabrón, macho. Un compañeiro, un amigo, un casi un irmán, hostia, do mesmo partido. E vaya pa mí unha multa. Hostia, non contaba con eso, Se foran os outros os rojos de mierda, sí. Pero o meu propio compañeiro Montoro, hostia, sentou-me como unha patada, Joder, ademais eu que fui un presidente de putirma madre. Que cando eu estaba no gobierno iba todo guinín Dios, había traballo para todo Cristo. Cando eu estaba de presidente, cando estaba traballando, era ou porque estaba opositando ou porque non quería. O resto todos traballando, e traballazos, non como agora que todo é de comercial, e todo é de becario, cobrando unha mierda e traballando a Cristo. No, cando eu estaba, a economía iba como un tiro, que moita xente me di. Si, para depois, por culpa toda, veo a crise, non sei que. Mijo, eu aí non teño nada. Eso falades con zapatitos. Que cando eu estaba, a economía iba como un tiro. Despois veo a crise estando Zapatero. E eu aí non me meto, cada unha súa legislatura fai lo que quiere. Ademais, eu, naquela época, éramos potencia mundial. Eu era mano a mano con George Bush. George Bush, que eu chamaballe WB. WB porque é un whisky. Ele é o W. Bush. E ele chamaballe W porque é un whisky. E dicía que tomamos un dos teus. E íbamos a tomar o whisky. Eran as bromas que tiñamos. Eles viñan as vacacións aquí a España. Eu iba ya lá ao San Juan de Delaware. Era unha relación íntima. Fui aí cando na miña casa nos fixamos bilingües. Completamente bilingües, tanto eu como a miña muller. Eu levándome pola mañán e dixo: Darling, what have to almorzar? E di ela: tes aí a capa of leite con colacao. Bijotitos. Si, chámame bijotitos. Ora xa non teño bijote, pero quedou moi o apodo cariñoso ese que me dan. Tomoume que lle feitar o bijote porque a mellor tomáballe un cuba libre e quedábame todo mollao por aquí. Comía unha pouca bola e quedábame a fariña todo polo bigote. A mellor comía unha cona e quedábame todo o que día xente. Quedaban os pelos e tal, os pelos non era o problema. O problema é o cheiro, que che quedaba un olor máis difícil de quitar que o de cando están ensilando, non sabes? É unha cousa fuerte, difícil de quitar. E agora, ademais de quitar o bigote desde que sou presidente, tamén o que fixe foi puñerme de tocho. Puxeme fuerte, puxeme cuadrado, todo salvaje ahora mismo. Ahora mismo a min parme dernudo del lado de Cristiano Ronaldo e digan que fai Gesé del lado de Aznar. Porque pensan, na comparación, pensan que está gordo e pensan que é Gesé. E o que lle digo a xente é que hai que facer máis gimnasia. Hai que poñerse cuadrado. Hostia, que xa sei que me di moita xente, pero pa que? Si total non hai gimnasios para as caras. E é verdad que non hai gimnasio para a cara, que non podedes ter esta caraza de guapo e este corpazo. Pero, hostia, polo menos tendo o corpo fuerte, que non pode ser que seades feos e ainda por riba teades gordos, joder. Tedes que aportar algo se queredes chispear. Hostia, que non pode ser. Eu se mandara algo, se volvera a ser presidente, o primeiro que facía era quitaba a lengua española e puña máis gimnasia. Para a gimnasia, joder, que falar, a xente xa sabe falar, hostia, xa aprende pola calle. Necesitan dar fuertes, joder, po día de mañán poder dejar a unha chavalita, joder, non podedes ir aí dando vergonza. E eso, era todo o que teño que dicir, era isto, ala, vai. O cabrón non perde o toque co inglés. Eu son Pepe da Cocha, este foi o Telefriario. Non olviden compartir, suscribirse e darlle a like.